အေ todos e benvidos un día máis a Cotío Como xa sabedes, son o espazo de entrevistas en Badal Televisión hoxe desprazámonos a todo o Concello de Beariz Para falar co seu alcalde, Manuel Prado Sobre a actualidade municipal Os proxectos que realizaron este ano E os que veñen para un futuro próximo Que tal, Manuel, como estás? Eh, Bor días, intentando levar ben o, o mellor posible temporal <laughs> Bueno, eh, queremos comenzar pois, con un tema pois, que está pois, a orde do día en todas partes agora mesmo, como é o coronavirus. Sabemos pois, que este Concello agora mesmo está nunha situación bastante boa, estabilizada. Eh, ainda así, pois, sabemos que, que pois, no verán pois, poido, haber, podido puido haber algún problema, quizáis, eh, porque bueno, sabemos que pois é unha zona con forte arraigo de emigración, non? Sí, a verdade, nos tiñamos os nosos temores, uh -huh. pero como xa tiña apuntado en varias ocasións no medio de comunicación, uh -huh. os nosos emigrantes foron bastante respetuosos, bastante responsables, seguiron as pautas que se trazaron tanto dentro de, de do Centro de Saúde como dentro do Concello. Eh, sempre digo, dicía que facían a prova do PCR na orixe, uh -huh e eh, unha vez chegados aquí a Beiriz, aí eh, aí llávanse durante cinco días e depois facían a correspondente uh -huh. proba do PCR, con o cual durante o verán non tuvemos ningún tipo de problema. Bueno, vemos que as eh, restricións máis fortes pois pues, afectaron neste caso pois pues, o Carballiño, tamén a Buboraso o Irixo, pois pues, que son concellos un pouco próximos a vós, aínda que estáis un pouco máis eh, aislados xeográficamente, uh -huh. eh, non sei a vós como vos afectan quizáis as restricións de outros concellos economicamente ou nun día a día. Eh, a ver, a verdade, a ver, non se afecta non no se de que hai veciños de Beriz que residen uh -huh. habitualmente o Carballiño ou que alternan entre os dous concellos eh, vino de, de algún xeito privado de poder desplazarse eh, como viña sendo normal aquí a Beriz. Uh -huh. Pero bueno, eu creo que foron as medidas adecuadas, eh, de feito, os resultados aí están, o Carballiño, como veixo, eh, no índice de, de de 188, creo que chegou a ter sí. a 50, cae neste momento, 50, 51, nós tamén tivemos os nosos problemas por relacións, eh, froito de contagio de froito da relación social, non é eh, mm. que se produxeron eh, no supermercado, na entidades bancarias, ou no, non no, no froito da relación social, dous focos concretos que atallamos no momento oportuno, e, eh, bueno, neste momento somente temos tres casos que eu espero que es queden xa mm. nun, nun, no prazo de unha semana que podamos estar a cero. Eh, Imonos cruzar os dedos, eh, facer unha chamada, como sempre, a responsabilidade por parte do, dos veciños, e a ver se si logramos pasar o Nadal sin ningún tipo de, de problemas. Esperemos que sí, seguramente. Bueno, ahora gustaría me pasar un pouco pois pues, as novidades municipais, e eh, proxectos para este ano. Sabemos pois pues, que comezou a, pesares pesar de que é un ano un pouco atípico <coughs> tamén para inversións, é un ano difícil. Sabemos que este ano pois pues, está desapostando forte por crear solo empresarial, ¿no? A ver, non sei, digamos, un dos grandes objetivos que temos neste momento é xa consolidar o parque empresarial. Uh -huh. Xa se levaron, levaron a... Bueno, fixo o proxecto de... Digamos, o proxecto, o plan especial uh -huh. no momento oportuno, xa se fixeron investimentos en dito parque no futuro parque empresarial, por parte da xunta, no, no mes de febreiro, xeo a exposición pública o proxeto de, de entronque da, da estrada comarcal ourense 212 co parque empresarial, un, que pode ser un investimento de 380.000 euros. Estamos pendentes de que, por parte da xunta, se poida sacar a licitación dita actuación, co que, de alguna maneira, non favorecería xa outras actuacións que levaríamos a cabo dentro do parque empresarial, podría, pode ser unha realidade no, no vindeiro ano esa, bueno, eso vaise combinar con outra actuación importante que se vai levar do concello que é o, o cementerio, uh -huh. o cementerio municipal. Os terreos xa están a disposición do concello, houve unha expropiación da que dos terreos, que na verdade sin ningún tipo de problema, eh xa se procedeu a limpeza tala das uh -huh. árbores de dita zona e bueno, esperemos que a idea miña é uh -huh. que antes de fin de ano que podamos sacar a licitación a obras de construción e explotación do cementerio municipal. Eh, bueno, falando pois, dese proxecto do polígono empresarial, eh, pois, cando este rematado, como ti dís, eh, que, que capacidade tería, pois, pues, que servicio daría para o Concello? Eh, sería, um, a ver, non se trata dun gran parque empresarial, <coughs> trata un parque, a, nosa, a, a, filosofía que nos manexamos sempre era de parcelas para empresas pequenas. Pois uh -huh. Por eso, pues, que pode haber unha empresa grande, pues, de, de, crea nun momento determinado X posto de traballo, pero tamén se si a empresa despois se vai a pique, desaparecen de repente todos os postos de traballo. Entonces, por lo tanto, nos apostamos por las eh por las empresas familiares, uh -huh. por las pequeñas empresas. Eh a grandes largo, se trataría de, de 15 parcelas eh que oscilarían entre 2000, 2000 uh -huh. eh, 2500, 3000 metros, son de distinto tamaño, eh bueno, eh a, o que se pretende que en un momento oportuno esas parcelas eh van a entregar prácticamente gratis con debidas garantías uh -huh. a que las empresas que ahí se quieran instalar. Bueno, pues, tamén nos gustaría pois pues, que nos falaras un pouco deses grandes proxectos eh para Beariz neste ano que está a piques de rematar agora, apenas un mes e medio. Contanos como foi este ano, que que proxectos levastes a cabo. A ver, bueno, non nos podemos queixar porque de dentro de dificultades económicas que que sí. houve que suporta este ano, que que ao final houve había incluso eh obxectivos ou investimentos que estaban prácticamente conqueridos, e uh -huh. que bueno, por debido ao coronavirus todo iso foi a o traste por decirlo de algún xeito, non? Uh -huh. no de todo unha das grandes actuacións que nos neste momento non, eh, que estamos manexando neste momento é a rehabilitación da da antiga reitoral como centro, uh -huh. futuro centro social, centro de día. Eh as obras están prácticamente rematadas e hai neste momento un compromiso da Xunta para proceder ao ao seu equipamento. Por outra banda, un dos outros obxectivos básicos é a aproveitar o tirón do Camiño de Santiago, neste uh -huh. o, neste caso se o Camiño da Xeira dos Serrieiros e arranca de Braga é eh, que está tendo unha gran aceptación de, entre os nosos veciños portugueses entón o que queremos é adquirir, imos adquirir eh, unha, vive, unha, unha Unha edificación preto uh -huh. da casa do concello e, e um, estamos facendo xestos para que se poida habilitar como futuro albergue. Uh -huh. creemos que o Camiño de o Camiño de Santiago pode aportar uns certos incentivos para o concello mover a economía, sobre todo o sector servizos. Eh, eu creo que temos que apostar por, eh, por ese por ese camiño. Uh -huh. e bueno, todo iso se combinará tamén con outras actuacións, sobre todo do punto de vista cultural, cultura. Non sei que ten en conta que desde o concello sempre eh, ao mundo da cultura eh unha un un esforzo uh -huh. importante. Eh, bueno, seguiremos eh, nese camiño coa publicación de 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 libros, de de relacionados co concello, a revista sí. cultural 15 que marca este ano, por exemplo, foi a edición número 30, uh -huh. eh unha revista que que de unha gran collida sin ningún tipo de de publicidade. Eh bueno, nós tamén o que queremos é eh, tamén incidir no no aspecto da educación. Queremos cremos que todos os investimentos, todos os esforzos que se fan en relación a educación do dos nosos mm -hmm. cativos, eh, eso, ao final vai rendondar, eh, digamos, no futuro, ¿no? No, vai ser bo para todos. Eh, este ano tivemos a sorte de que tamén, debido ao coronavirus, pois eh, vinieron, se estableceron aquí algúnas familias coas que non contábamos e que, mm -hmm. de alguna maneira, viñeron a reforzar eh, o número de alunos do, do CEI Beariz. E, bueno, pois xa digo, habrá outros, outros investimentos que se están en marcha, que están aprobados, e a longo do ano se irán desglosando e se mm. realidade bueno, como ti falabais, pois, pues, este Concello pois, pues, ten un forte arraigo tamén co Camiño de Santiago. Eh, sabemos que, aparte dese de albergue, pois, pues, tamén neste ano incluístes nova señalización eh, pois, pues, tamén para o Camiño dos Arrieiros, que é outra vertente. vertiente, non? Sí, a ver, nos, eh, incluimos unha partida para a de pa señalización, nos, eh, estamos uh -huh. continuamente cada mes eh, procedendo á limpeza do camiño, é uh -huh. eh, cada mes fais unha limpeza para que este sempre poucos peregrinos non aparecen cando un quere, aparecen claro. eh, de, de imprevisto. Uh -huh. e intentamos manter un contacto directo cos peregrinos que na medida do posible, cos peregrinos que, que viñen de Braga. E a verdade é que creamos aí un é eh, unha un un estreito unha estreita canle de colaboración con con a xente que que move uh -huh. ese camiño eh hai unha cert, hai fluidez na, na nesa comunicación hai nós temos un concelleiro que se dele, eh, digamos eh, José Balboa uh -huh. eh que ten as competencias plenas eh, do concello eh para en todo relacionado co camiño eh creo que foi unha digamos un gran acerto por parte eh nosa, por parte do concello eh lógicamente se empuxe temos que temos que aproveitalo bueno, non sei se este ano que foi un pouco diferente, notaste pois, que mermou un pouco a afluencia de peregrinos ou quizáis se potenciou máis ese tipo de actividades culturais por ser un pouco máis o aire libre ou máis seguras para, precisamente para, para os propios peregrinos. A ver, este ano foi un ano típico. <laughs> eh, digamos, eu, foi un, un branco maeste, a verdade, eu nunca me imaginei na miña vida, non? empezando porque por las festas, ¿no? De to uh -huh. a festa do 15 de agosto, que é a festa sí. senlleira deste concello, onde o 15 que marca unha eh, unha data simbólica onde se xuntan, onde nos xuntamos eh, todos, que sempre vemos po, os emigrantes vemos po 15. Este ano a verdade é que chegue ese día eh notar o vacío que había uh -huh. doi. Doi é eh, algo impensable, era algo impensable. Pero bueno, intentaremos sacar lexos de, uh -huh. de turista, hai que sacar lexos, e hai que intentar lógicamente, compensarlo con outro tipo de actividades que foi o que fixemos, non? Potenciar as actividades, o que tú comentabas, potenciar as actividades ao aire libre. Sí. Eh, as actividades deportivas seguínose mantendo, coas medidas precauciosas, o gimnasio, o pabellón, eh, as persoas encargadas tiñan, digamos, ordes estritas de proceder a desinfección continua das instalacións, e, de efeito, penso que aí non houve ningún tipo de, uh -huh. de problema, eh, pois pues tamén intentamos, sobre todo, aproveitar o aspecto cultural porque, bueno, xa digo, como vos contaba, houve outras actividades que, por, como era a presentación do roteiro mineiro, sí. eh, e outra máis que non se poden levar a cabo por, por, por tema do coronavirus. Uh -huh. E, bueno, pois, outro dos grandes proxectos deste Concello, non deste ano, senón xa fai algúns anos, era a rehabilitación da botica para, pois, convertela, pois, nun pouco nun referente en Galicia, que xa o é. E, non sei, pois, agora mesmo como se encontra ese proxecto, se xa se pode desfrutar ou pode entrar a, a admirar o que tedes aí exposto. Eh, aproveitando que era o que me esquecía esa, esa pregunta tú decir que nos por parte do Concello eh, eh, mediante un convenio coa Consellería uh -huh. de Cultura unha actuación de 49.000 euros que era o acondicionamento o acontecimento do entorno da botica, do interior uh -huh. da botica o material está almacenado entón, había, un principio de acordo con, con Victoria eh, que todo mundo conoce que eh, vai no programa este boom, no programa de co grupo Los Dispersos sí. Uh -huh. e eh, de Coruña, Ela, pois, chegamos a un principio de acordo económico Porque vai ser ela que vai facer a catalogación dese material Eu como que vos comentaba antes, que nós teníamos unha serie de partidas Que ao final, onde iba a parte tamén esa partida específica, Que non se pode levar adiante Entón, eu creo que en Xaneiro, como máis imos texar un novo presuposto xa un poquinho máis expansivo a parte do Concello, entón imos aproveitar para que xa a partir de xaneiro eh, cun plazo de dos meses, uh -huh. eu espero que en meses que como máximo, que ela poida facer a catalogación e se poidan colocar ese material na botica e poidamos por xa en valor a botica porque é unha a botica de doade é unha botica singular, así mesmo uh -huh. non lo teñen comentado as persoas que a teñen visitado e, sobre todo, o Colegio de Farmacéutico de Galicia. Eh, é un... Eh, digamos, a máis está nun lugar eh, frente a Carballeira, onde se celebra todos os días nove de uh -huh. cada de cada mes a Feira do Ade, que no, no verán ten unha, ten unha gran acollida. Uh -huh. E xa digo, e a botica combinado coa, con outros setores que se van facendo o verán, que pensamos por en, en, valor o castro de magros, non temos dos castros, un castro de magros uh -huh. e un castro de garcián e algunha mámoa, Eh, combinado coa restauración de co mantemento dos entornos naturais, e eh, home, creo que veréis pode ser un pouco de atracción importante uh -huh. do punto de vista turístico. Bueno, ahora ya hablando un poco de futuro, eh, estamos ya a piques de rematar o ano. No sé si, pues, dentro concello ya te des algún bosque de cómo serán esos presupuestos de 2021, si serán un poco diferentes los de este año, cómo irán las inversiones. ¿Sabes algo ya? un pouco. Bueno, eu difícil. digo eh, relacionado coa un pouco coas directrices que houm tratamos a secretaria, uh -huh. porque ao final os secretarios de os son os que teñen a última palabra, non? Uh -huh. Eh, principaiseir pues, un presuposto un pouco máis a pesar das dificultades económicas máis expansivo. Eh, ata ora estábamos un pouco condicionados polo teto de gasto, porque uh -huh. bueno, nos tiíamos temos liquidez, pero non é un diñeiro que non podíamos, cousas claro. que non podíamos gastar. Uh -huh. Eh, non imos esquecer lóxicamente as partidas necesarias destinadas á loita contra o coronavirus, de feito é unha partida nas que aí non hai un límite, é pensamos que é un tema preferimos sacar un carto do outro lado pero claro. todo relacionado a facerse. se fai falta no momento que sea oportuno ou modificación de crédito farase, uh -huh. ese é o fundamental eh, despois lóxicamente van estar partidas específicas van ir destinadas a, a fomentar o digamos, a creación de emprego uh -huh. eh, ahora, de feito, hai tamén que me relembrar que en comermo a xunta puxo, digamos, levou a cabo un, un orzamento de 100.000 euros ao condicionamento a construcción dun pastizal eh, na localidade de Albite uh -huh. e, eh, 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 bueno, nos, xa eh, digo, en combinación coa xunta e coa diputación vamos a destinar as partidas necesarias para fomento de emprego, crear postos de traballo temporais sabemos que son temporais, pero por lo menos pero que se teñan a, a maior duración uh -huh. posible dentro desa de de temporalidade bueno, pois pues, moitas grazas, Manuel, por abrirnos as portas da túa casa e acollernos e contarnos pois os proxectos nos que estades inmersos. Este é a casa vosa de todo o mundo, e, por tanto, cando que irades, sabedes, tendes eh, as portas abertas. E, bueno, os nosos espectadores, moitas grazas por estar con nós, e vemonos un día máis en Acotío.